Benvidos, benvidas. En primeiro lugar, grazas por... funcionou? No, o micro só para a grabación. Vale. Grazas por estar aquí hoxe connosco. Quero agradecer tamén a Mauta por terme aquí conversando con el sobre este maravilloso libro, A tarde de Xacougo. E, por suposto, tamén grazas a Cartabón por termos aquí. Ben, para os que non saibades quen é a Mauta, aínda que está na casa, non? A Mauta naceu en Baracaldo, reside actualmente na Coruña, en Cataluña. Fala un poquinho máis alto. Colaborou en diferentes publicacións e revistas literarias como Dorna, Orballo, Elipse e Andar 21. Aparte de Ligueia, que editou e que logo comentarei unha anécdota tamén. Poemas seus viron a luz en publicacións colectivas como Antoloxía Poética de Diáspora Galega en 2007, O Poliedro da Soidade en 2018, e tamén un libro individual en edición de autor que se chama Nos Muros do Mundo, que aparece publicado no 2012, non? Foi gañador, entre outros, dos certames de dous, creo, feito, non? De 2 anos distintos, Rosalía de Castro, de tres convocatorias do certame de Rosalía de Castro de Cornellá. Ben, o libro que estamos a presentar hoxe, que foi o gañador do Premio Nacional de Poesía Xosé María Pérez Parallé do ano pasado. Ben, quería ser breve, facer unha breve introducción así sobre a miña lectura do libro, a miña historia con a Mauta tamén. Eu a Mauta coñecino máis ou menos fai ano e medio, cando estábamos organizando o primeiro número da revista Ligueia. Pareceume moi... entre todos os autores galegos que publicamos en poesía, pareceume senlleira o que nos mandaba Mauta por dúas razóns distintas, non? Primeiro pola brevidade, pola concisión, e segundo pola biografía. Sempre pedimos unha biografía, típico, os autores mandanos o que queren, pero da Mauta non dicía nada del, ou dicía todo, non? Como miremos, mandounos 4 versos, entre os, según recordo así, quedeime coa imaxe de que el dicía: quero ser un muro que conteña as sombras, non? E creo que non hai maior definición da súa obra que esta. Ben, a poesía de Mauta, deste libro en concreto, é unha poesía en certo modo intimista, en certo modo desprovista, no senso de luz, de armonía e de pureza poética, que busca o propio seo, o propio punto exacto de onde nace a propia poesía. Lendo a Mauta, lembrame, teño evocacións de distintos autores e autoras, non? Lembrame moito, por exemplo, algunhas partes a Pedro Salinas, non sei se estás de acordo nese intimismo case metafísico preciso de certa parte da obra de Salinas. No caso de autores galegos, lembrame non tanto na expresión, pero si no fin, na propia imaxe, no propio emprego tamén de certo tipo de linguaxe. Lembrame ao Xio Novoneira, e tiven esas evocacións. Sobre todo hai 2 partes que sí que se me evocan máis claramente. Unha é a propia literatura latinoamericana e a literatura oriental. De feito, hai varias citas no interior do libro, unha delas de Zurita, non? Outra de Castellanos. Tamén vi moito, por exemplo, o que eu chamo a tríade poética en lingua hispana, que para mí son mulleres as renovadoras de toda a poesía contemporánea, porque se nos fixamos en toda a poesía que sae hoxe publicada en español, segue ou amplía ou intenta escudarse nesa liña, que é a liña de
por un lado de Pizarnik, por outro de Idea Vilariño e por outro de Blanca Varela. Hai moito neste libro. A min sorpréndeme, non me sorprende porque sei como escribe a Mauta, sei máis ou menos polo que teño falado todos estes meses, ano e medio con el, pero sí que sorprende ou debe sorprender, según falo con outra xente, a literatura, a poesía da Mauta no sistema galego, non? Na literatura galega en sí racha un pouco con esta tendencia de autoconsumo de certas obras ou certas tendencias, certos grupos, certos autores que sobresaen en certo punto da historia neste caso, neste século XXI, e que se crea como unha inercia alrededor desas obras, deses autores, desas poéticas, ao final con maior calidade ou non, depende do autor e da autora tamén, pero que penso que é un pouco unha literatura de autoconsumo, de ir sobre un punto, estar sobre ese punto durante toda a escrita de certos autores ou certos autores. Pois para min o libro da Mauta, a literatura da Mauta, racha un pouco nese senso, é moi interesante, ademais de por outras cousas, por iso, nesa o que nos trae toda a literatura latinoamericana, a literatura oriental, no caso da oriental, ese naturismo, ese desapego das imos decir, paixóns mundanas, ou como queramos chamar, e tamén esa instancia pola imaxe a través da propia natureza. Está moi presente o río, os vales, as montañas, etc. Hai un relacionado con isto que comentábamos da literatura, de ser casi un rara avis para ben dentro da poesía galega. É unha poesía casi versicular, non? Unha poesía concentrada no senso de dar no punto exacto. Eu penso que é unha poesía moi difícil de escribir, non? Porque ter ese apego exacto, esa precisión, fai falta unha concentración do verso moi exacta, por suposto ter moitas lecturas detrás. Os versos da Mauta nese senso teñen un ritmo, unha dicción, penso que impecable, unha forza interior que para o lector ou para a lectora é moi satisfactorio. Aí, xa para rematar, penso que case todos os libros ou case todos os poemarios a partir do século XVI falan prácticamente de amor, case todos os libros, penso eu. Algunhas partes do libro da Mauta van por esa liña, buscan a luz. Hai un contrapunto moi interesante entre opostos, luz, sombra, ausencia, presencia, etc. Quería ler, por exemplo, os primeiros versos que hai no libro, que din así: poderás asumir o ser que eu ofrezo, debes entender en min o incompleto. E chamoume moita atención isto, porque precisamente xa de entrada no libro, aparte de que penso que é un libro que se pode ler de esquerda a dereita e viceversa, pero chamoume a atención que xa na primeira porta aberta ao libro nos presentes o eu, é dicir, a manifestación da propia vida, non? Da propia literatura, porque a literatura, a poesía neste caso, non deixa de ser un pouco a disciplina da propia vida. Preséntanos a literatura como unha cousa de entrada moi azarosa, non? Moi sen saber que é, pero que segue. Entón eu quería preguntarche se crees que efectivamente, antes de comezar a escribir e, por suposto, despois, a literatura é unha disciplina predisposta ou predestinada ao fracaso, non? É dicir, que se sabe de inicio que, a pesar do que se busque, nunca imos chegar. Isto
nos podes comentar tamén un pouco contraposto con eses dous versos de inicio do libro. Bueno, pois boas tardes a todos e a todas. Marcus é primeiro de todo un grande poeta, porque ten un libro editado por Urutau hai relativamente pouco, que é Metafísica da ausencia, e que, bueno, creo que hoxe hai un artigo en Sermos onde fala Vladimir, non? En Sermos, non? Sí, onde fala Vladimir, que é o editor de Urutau, que é unha editora galego-brasileira que está a editar moitísimos títulos nun espazo moi curto de tempo. E onte, pois, por sorte, no acto da Libraría Paz estaba Vladimir e comenteille precisamente ese feito, non? Que a mí me parece moi chamativo, porque traballan a un ritmo de edición que a mí me sorprende moito, para ben, de feito. Se a literatura e o exercicio literario está abocado directamente ao fracaso, primeiro, a primeira pregunta é se estamos facendo literatura cando verbalizamos a experiencia poética, é dicir, se a experiencia poética é iso que está antes da verbalización, é dicir, a poesía. Bueno, esa é unha grande pregunta, pero indo que ti dis, eu sempre me lembro dunha frase de Roberto Bolaño. Eu vivo en Girona, que foi un dos espacios onde viviu Roberto Bolaño, cando, bueno, este autor chileno que estivo primeiro exiliado en México e que finalmente recala en Cataluña e que, bueno, vive en Barcelona, logo na área de Girona, de Blanes, e vive pois unhas condicións absolutamente de subsistencia, ata que, bueno, aparecen algunhas das súas novelas máis potentes son asumidas por anagrama e se crean unha grande figura que o é do Roberto Bolaño narrador. E Roberto Bolaño dicía unha frase que, a ver se lembro ben, así un pouco de memoria, dicía que os que fan o exercicio da literatura é como samurai. O samurai non loita contra un grande monstro, que probablemente é o seu propio monstro, e sai a loitar igualmente, inda que sabe que será vencido. Pois ese é o exercicio da literatura, segundo Roberto Bolaño. Eu non sei se estamos facendo literatura que non escribimos poesía, teño o meu debate interno personal bastante aberto, pero creo que vai un pouco nesa liña, non? Daquel que igualmente, sabendo que non se pode achegar a través das palabras a ese concepto que está moito máis ligado á intuición e a esa experiencia poética que é previa á verbalización, e que, inda así, sae sabendo que será que chegará ao fracaso, non, a través disso. E fun apuntando unha serie de cousas do que fuches dicindo. Eu a Marcus coñezo de hai relativamente pouco, porque efectivamente ele edita a revista Ligueia desde Pontevedra, xunto con Tamar Andrés e con Lois Alcaide. Digo ben. Esta revista que a mí me parece que abre certos espacios, porque efectivamente houve unha incidencia moi reiterativa no que o autoconsumo, non estar iniciado no espacio do que o soberanismo, o galeguismo, para poder achegarse o que é a escrita en lingua galega, o que é a produción de obras poéticas, narrativas, etc., no espacio do sistema literario galego, e que era un pouco obrigado pasar por ese filtro. E eu penso que eles abren a outras tradicións, pois, bueno, o noso espacio, o noso sistema, non? Entre eles, pois, a moita da xente que citaches, penso que foi cousa túa que se entrevistara a Zurita no primeiro número da revista, que logo chegaches ata Hugo Mujica, que é un autor latinoamericano que a mí me interesa moito, por exemplo. E penso que nese sentido rompedes o que é esa parte de autoconsumo que temos, pois, onde parece que é todo o tempo moi autorreferencial. A min pásame un pouco cando transpolo a realidade galega, a realidade do sistema literario en lingua galega, o sistema catalán, isto rompe polos lados, é dicir, non sigue esta lógica tan autorreferencial que ten o sistema literario galego. Sostén as súas virtudes e os seus defectos. Eu, personalmente, creo que, pois, grazas a esa distancia física, aos kilómetros e tal, decidín moi deliberadamente que, bueno, pois que me iba a nutrir de outras dimensións e de outras latitudes. Entre elas, pois, o que ti ben dis, o espacio, pois, latinoamericano, hispánico e tal,
tamén está a lusofonía, tamén está o mundo oriental, están os místicos cristianos e musulmáns, que son os que eu máis ou menos puiden coñecer, a través da lectura, evidentemente, e tamén está a referencia de Noboneira. Eu cheguei tarde a Noboneira, o primeiro libro que lín de Noboneira foron os poemas da Doa da Certeza, que é o último libro de Noboneira, o libro antes de morrer de Noboneira. Sorpréndeme do libro abrilo e atopar un verso só. Ese é o primeiro contacto que eu teño co que é a compresión estética e a depuración máxima do que é un verso. Non o tivera antes e a mí me sorprendeu moitísimo. E iso quizás quedou aí, porque nun primeiro momento a miña apercura da voz poética, é dicir, dese punto no que ti tes que atopar quen és ti ou como queres producir ti a linguaxe ou como queres chegarte a transformación que significa a linguaxe, nun primeiro momento os meus primeiros referentes son moito máis densos e moito máis barrocos. Pois citei onte en Paz a Lezama Lima, por exemplo, a Pablo de Roca, que funciona en espacios moi longos, a propia Olga Orozco, autores latinoamericanos que eu considero, a Neruda incluso, autores latinoamericanos que eu consideraba que bueno, polo tipo, polo modelo de escrita a mí me chamaban máis atención. Pero o certo é que a voz poética se acaba ubicando onde realmente vai recoñecendo que funciona. Entón, cando eu saquei en edición de autor Nos Muros do Mundo unha rapaza que é do colectivo cultural A Sega, que se chama Antiamarante, e que é crítica literaria, estudiosa do idioma, díxome: isto que estás facendo últimamente é moito máis interesante que o que facías antes, deberías perseverar nisto. E penso que tivo razón nese momento, e fun traballando niso. Como ti ben dís, e agora facía un pouco de exercicio de memoria, cando Tamara me dixo que saían uns poemas meus na vosa revista, en Ligueia, e me dixo: tes que facer un avío, me envianos un avío porque vamos te poñer unha referencia biográfica e tal de quen és ti para quen lea o número, non? E dixenlle, bueno, pode ser algo non convencional, pode ser algo que non sexa estrictamente unha biografía. E eu mandeille un poema curto que para min foi moi reminiscente durante moito tempo, non? E que ven dicindo iso, non? Eu son senón ninguén que quer ser man e mar, que signifiquen viaxe, muro para conter as sombras. Entón, eses 4 versos foi o que eu lle enviei a eles, a xente de Ligueia, para facer unha pequena bio. De onde ven iso? Eu penso que a referencia inmediata é Alejandra Pizarnik. Eu niso douche absolutamente a razón. A min é unha persoa que me chegou a obsesionar moitísimo. Eu comprei, basicamente todo o que se editou dela. Mesmo, na última viaxe que fixemos a México acadei unha serie de textos que son difíciles de acadar en Europa, e fun seguindo moitísimo todo o que aparece de Alejandra Pizarnik. Incluso cheguei a coñecer a un tipo que tratou en vida, que foi o amanuense de Borges, un tal Roberto Alifano, que resultou ser un personaxe bastante curioso, e que me falou un chispo dela, de como era a súa vida naquele momento, na Argentina e tal. E a min foi é unha poeta que me chegou a obsesionar moitísimo, e de Vilariño tamén, e Blanca Varela, por suposto, pero principalmente Alejandra Pizarnik. Eu entendo que cando alguén ven un acto destes, ou que lle interesa a poesía, ou que lle interesa os poemas en xeral, pois sempre pretende sacar os nomes, e é normal, pero non é estrictamente iso que tal. Logo fixeche referencia ao tema da luz e das sombras. Eu iso saco basicamente de Coltés. Quen é Coltés? Pois un autor teatral, un dramaturgo francés, probablemente dos mellores que existiu na historia da dramaturgia francesa, contemporánea, que traballou moitísimo o tema da luz e das sombras. En que traballaba a luz e as sombras? Pois en todas as exposicións que el tiña de branco e negro dentro das súas obras teatrais. Hai moitos ensaios sobre o tema do branco e do negro e da luz e das sombras en Coltés, e eu saquei iso da primeira vez que eu vi unha obra de Coltés, que foi o Roberto Suco en Barcelona. Que significa para min o Roberto Suco en Barcelona? Pois foi un shock moi grande. Eu saín da obra absolutamente maravillado por un tipo que unha especie de lumpen dramatúrxico, un home que morreu de sida, que viaxou absolutamente moitísimo, que se mentou en todos os jaleos habidos e por haber, e que ademais fixo 2 obras que a mí me parecen dunhas dimensións impresionantes. Unha é o Roberto Suco, que acaba cunha frase que a mí me gusta moito, non fago spoiler,
e outro é A noite xusto antes dos bosques. A noite xusto antes dos bosques penso que está traducido ao galego por Enrique Arguindei. Arguindei, digo ben? Sí. Penso que está traducida por ele e a traducido Lai o Vento. A outra, Roberto Suco, eu penso que non está traducido ao galego. Bueno, é un autor que a mí me interesou moitísimo e que penso que ten ademais ese desgarro, non? Iso, o branco, o negro, a luz, as sombras, o vivir o límite como viviu el e tal, non? E tamén me interesou moitísimo. E despois a referencia que fixeches o eu poético, eu penso que ten que ver, sempre digo unha expresión que de Ferlinghetti, un dos poetas beatniks máis coñecidos, da xeración beat americano, que dicía Ferlinghetti que o eu poético é a cuarta persona do singular. A cuarta persona do singular. Hola Rosana, estou aquí. Hola. Dicía Ferlinghetti que iso, que o eu poético é a cuarta persona do singular, entendendo iso, non? Que somos algo máis que somos singulares, non? Hai unha parte de singularidade no poema, pero ao mesmo tempo somos algo máis. Ti falabas de referencia aos ríos, creo que fixo referencia aos ríos tamén alguén pola rede. Son os ríos rosalianos. Adiós ríos, adiós fontes. Eu digo, eu xa non escribo para deixar atrás os ríos, non? Coa idade aprendindo a néboa. Pois é, deixar atrás os ríos son os ríos rosalianos. Xa non escribo cos ríos rosalianos, escribo a través da néboa. Bueno, hai unha serie aí de referencias das que poderíamos falar que están dentro do libro. Pero o interesante de todo isto, pois que iso, que hai que aceptar o incompleto, porque o exercicio do poema, o exercicio, por exemplo, dos relatos curtos, non das narracións longas, pero sí deste tipo de fragmentos pois máis condensados, exixen pois prolongar e imaginar unha serie de cousas que non están explícitas. Entón, pois nesa parte que non está explícita, temos que prolongar, o lector, a lectora ten que prolongar o que non está aí, non? Eu neste caso refiro ao amor, O amor hai que aceptar o incompleto, o que non está escrito, o que non é evidente cando coñeces a alguén, ou cando tes outro tipo de amores, Os amores, os afectos son moi múltiples, non? Hai moitos tipos de amores, o amor paterno-filial, a amizade, os afectos son moi amplios. Entón, pois, bueno, aí está reflectido iso. Hai que aceptar o incompleto, o que non está. Entendendo como bueno, pois é unha parte moi ampla do que non está explicitado nalguén que escribe como a min, que escribe pois desde a condensación. Chamou moita atención tamén, por exemplo, bueno, a través destas referencias en concreto que faz, hai un poema exacto que di, bueno, que o poema debe ser unha ofrenda, non? Ou ofréceche bueno, o poema como unha ofrenda, esa imaxe. E lembroume tamén un pouco a Celso Emilio Ferreiro neses versos de Celanova, que dicía algo así como que non sabemos se somos fume, se somos lume, mas sabemos que estamos nunha remota fogueira, non? Entón pareceme curioso aceptar o incompleto, é dicir, tamén hai uns versos que dice entender, non? Entender o incompleto ou algo así. Si, chámame moito a referencia a Celso Emilio, claro. A referencia a Celso Emilio, eu penso que, a ver, eu a Celso Emilio lino como leu todo o mundo a través de Longa Noite de Pedra. Despois a partir de aí, evidentemente, pois escudas e faz máis cousas. Claro, eu xa tamaba cando o mundo era unha pedra intaita, é dicir, claro, aí tamén está iso, a aproximación e tal. Eu sempre me quedei con é un poema que para min é moi reminiscente tamén, que son Os Asoballados, que é o poema que fecha a Longa Noite de Pedra. Pero, bueno, eu creo que non está exactamente nesta liña, ainda que a min logo me interesou o Celso Emilio, que ten un contacto ademais coa cultura catalana, porque a parte de Celso Emilio ten un contacto con Espriu e con Joan Miró e con, bueno, unha serie de xente que está na cultura catalana pois do antifranquismo, non? Ese Celso Emilio a mí sí que me interesou moitísimo tamén, logo pescudei despois nel, porque ademais, bueno, a Abadía de Montserrat, que ten moito prestixio, non? Editou unha serie de textos nos que había referencias a Celso Emilio e a Manuel María desde autores catalanes, que pode ser un tema, bueno, interesante, por se alguén ten interese niso. A Abadía de Montserrat edita unha serie de textos pois de moito prestixio,
Entre eles había un texto centrado neste tipo de relacións entre os que estamos alá no Cap de Creus e os que estades aquí no Fisterra, na Fisterra. Bueno, sí que penso que hai unha relación en todo iso, pero bueno, quizás non estou a cultivalo agora tanto. No seu primeiro momento sí, era un autor que a min me parecía esencial, pero tamén porque vivín de algún xeito moito tema da militancia, entón, pois, bueno, achegarme a Celso Emilio ou achegarme a outro tipo de autores pois moito máis militantes e moito máis rupturistas no político e tal, me interesou nun momento dado. Non deixou de interesarme, pero bueno, quizás agora estou nun plano un pouco diferente. Sí, me interesou moitísimo. Hai outra cousa moi interesante, por exemplo, que esa obsesión que penso que ven tamén da literatura latinoamericana e de Pizarnik, etc. Esa obsesión pola linguaxe, non? E como poder descoser, como poder entrar a través do que comentabas tamén das luces, das sombras, dos opostos, entender o verso tamén como unha sutura. Penso que tamén se pode entender así esa ofrenda, non, do poema, entender o verso como unha reminiscencia, que sei, bueno, a ver, platónica, de beleza, tamén de redención, Sí, a ver, di un autor que a mí me gusta moito, que Quiñar, di que, bueno, que a linguaxe non é un hospital. Ten razón, porque se a linguaxe e o verso fora un hospital sería moi fácil que nos desfixéramos, non, das cicatrices, das feridas e tal, e nos curáramos moi rápido. Porque se iso fora certo, non, que os poemas curan, pois, bueno, sería relativamente sinxelo que nos achegáramos a esa sanación a través do verso. Pero sí que é certo que, por exemplo, se alguén ten interese e tal, hai un bloque de poemas meus que saiu en Dorna hai uns anos, 6 anos tranquilamente, que se chama E Febreiro, que está un pouco nesa liña. Son poemas, pois, onde existe, pois, a cicatriz, a sutura, a ferida, non sei que, están un pouco aí ubicados e condensados, pois non sei se son un grupo mellor de, non sei, 9 ou 10 poemas que aparecen en Dorna, nunha edición de Dorna, e que deberían sair nun libro próximo meu. Pero están en Dorna, e son, penso eu, das operacións poéticas a min, das máis redondas que eu fixen. Outra é o que dicía onte Tamara, que da Persa do Escuro. E da Persa do Escuro, que recibiu o premio Rosalía de Castro no 2017, penso que dos espacios máis, das plaquetes que a mí me saen máis circulares e máis acabadas. É unha plaqueta na que é moi evidente que acabo de pasar, por exemplo, por a inmersión que eu fixen no que son os autores mexicanos, en Rosario Castellanos, noutros autores latinoamericanos, pero principalmente en México. Bueno, desde, non sei, Sabines Paz, Carlos Pellicer, Montes de Oca, Gabriel Said, Rosario Castellanos, muitísima xente de México, os que eu fun depurando e traballando e tal, porque, bueno, volvimos de México cunha maleta chea de libros, e aí, pois, fun traballando, pois, quizás estes poemas, pois, máis vinculados a esa parte da dor, non? E a dor pode ser moitas cousas. Precisamente Quiñar, que penso que tamén inspira un dos poemas, que di precisamente iso, non? É o lector quen decide, quen corta, quen separa, quen define o verso a través da súa propia experiencia. E penso que precisamente estamos nunha ola de experiencia, de sentimentos, de amor, de desamor, de dor, de perdas, de tal, expresadas a través do verso e do poema. E iso está a acontecer na literatura en lingua castellana, en España, por a nueva sentimentalidade e tal. Está a acontecer en Cataluña, penso que con Joan Margarit, que acaba de recibir o premio Reina Sofía de literatura iberoamericana, que a mí tanto me ten o premio, pero me parece un autor a destacar, que a mí me interesa especialmente, e que fala precisamente diso, non? De que temos que achegarnos e solventar os nosos dilemas e a nosa intemperie moral a través de todo o que significa o entramado cultural. E o entramado cultural, parte do entramado cultural, está na expresión poética, na narración, etc. É dicir, que para solventar os nosos dilemas personais, éticos, etc., etc.,
o colchón, a base, o sistema operativo e a cultura que solventa este tipo de cuestións. Daí ese desaxuste, non? Entre sociedades moi tecnificadas nas que sabemos que existen pois, unha serie de déficits que veñen dados pois, dun sistema opresor, etc. etc. E daí iso transpolado a que a cultura pode ser unha vía de escape e pode aportar, non sei se solucións, pero sí a chegarse e aportar novas preguntas e novas alternativas a unha serie de dilemas que temos no persoal e que son comuns a todos os seres humanos. E sería difícil hoxe que producíramos unha serie que producíramos unha poética como a de Celso Emilio de Longa noite de pedra, porque os grandes exércitos hoxe son os medios de comunicacións de masas. O que facía Miguel Hernández nos anos 30 de ir a falar ao frente, o que facía nos anos 60 Blas de Otero, León Felipe, Celso Emilio Ferreiro, Gabriel Aresti, Espriu, etc., non é transpolable ao ano 2019, onde os grandes exércitos están a través dos grupos de comunicación. Entón, bueno, que capacidade, que forma de devolver o golpe, que capacidade de devolver o golpe ten a poesía? Pois ten a capacidade no tú a tú, é dicir, que te sentes diante, que leas un pouco co teu oído interno, a través do texto poético podas intentar solventar unha serie de dilemas que se nos ofrecen a todos, que van desde as perdas personais, que van desde iso, o desamor, o amor, o non sei que, e que son comuns a un señor analfabeto de Uzbekistán e a min, non? Como dicía Kaurismäki nunha entrevista en un xornal español, dicía precisamente iso, non? Que el facía cinema para que unha señora analfabeta de Uzbekistán a entenda. E penso que temos que facer un pouco poema dese xeito. Hai unha cousa moi curiosa tamén nunha das partes. Bueno, o libro está dividido en 4 partes, penso que tamén bastante opostas incluso, algunhas delas a mí interesan moito que comentaba da linguaxe ou da propia creación, pero hai unha exacta que se chama Nada deste ridículo, que encabeza uns versos de Rosario Castellanos, que ten esa verbalización que comentabas antes, é máis agresiva nesta parte. Un noto que é máis agresiva. Hai unha agresividade verbal. Sí, porque ten que ver cunha ruptura no personal. E precisamente, bueno, aí está o título, Nada deste ridículo, non? Da experiencia ridícula do que significa pois unha ruptura no personal. Bueno, tanto ten que tipo de ruptura, o importante que calquera que desexe pois incorpore iso ou non a súa experiencia personal, non? No que a parte que se refira a linguaxe, isto comentou tamén Eduardo Estévez da organización do Premio Parallé, bueno, un poeta bastante coñecido que está sacando agora libros en Positivas e tal, que bueno, que estivo en Letras de Cal, bueno, alguén que xa está bastante metido no mundo editorial galego e tal, dicíame que lle interesaba moito a segunda parte, non? Que é a parte da linguaxe. Eu penso que é unha parte moi deutora do que eu creo que é un autor vertebral do que é a poesía galega dos últimos 40 anos, que é Alfonso Pexegueiro. Pexegueiro di aquilo de transformar a linguaxe ali onde tome forma de poder. Pois en base a iso, todo o demais. É dicir, é unha reflexión sobre a linguaxe, a segunda parte do libro, pero parte para min fundamentalmente das reflexións filosóficas que fai, por exemplo, o Pexegueiro en Dados Blancos, que é un libro que ele editou en castelán, das reflexións que fixo no seu momento pois, en Mal e Naufraxio, que podedes atopar boa parte da súa obra en Blasfemias de Silencio, que está condensada, penso que editada por Xerais e agora reeditada polo Concello de Ponteareas. Bueno, penso que el ten unha percepción rigorosamente ética do que significa o poema e do que significa a experiencia de transformación da linguaxe. Por que digo rigorosamente ética? Porque quizás estamos diante dunha especie de, non sei, de Thoreau, de Tolstoi a galega, que vive pois moi retirado dos espacios literarios, pero que no ano 76 fixe unha obra que se chama Seraogna, que rompe, que ataca a liña de flotación do que é a produción poética galega, e hoxe podemos, non sei, seguila a través dos libros de texto de moitos escolares que probablemente aparece mencionado este poemario, non?
Para min, a lectura del da súa obra, especialmente, reitero, que se pode conseguir a través desta recompilación que ten Xerais, pero que tamén incido en que hai unha obra moi interesante que está en lingua española, que é da dos blancos, e eu penso que nel o que é a transformación de lenguaxes sen concesións, desde unha experiencia iso de rigor ético, de principios, de tal, porque o que temos ao final, o rigor ético, non hai outra cousa, está en Alfonso Peixegueiro, e eu fago a segunda parte en base ás miñas lecturas de Alfonso Peixegueiro. É un proceso de moitos anos. A miña admiración cara a él, que hoxe non está aquí, aproveito para falar de él. Penso que parte diso. A terceira e a última parte son consecuencias dunha ruptura no personal. Dicíame Eduardo así a nivel personal a min tamén, que podías telo agrupado nunha sola fragmento. Bueno, eu atopolle unha lógica diferente, pero bueno, teñen que ver un pouco con iso. Entón, é unha zona un pouco devastada, non? Para min, sempre me lembran uns versos de Enrique Lins, que supoño que tamén liches, que non hai nombres en la zona muda, vale? Que fala precisamente da dor. Ele está pasando unha experiencia na que plenamente, Enrique Lins, que é un poeta chileno, está pasando unha experiencia na que é plenamente consciente da súa morte, e se está enfrontando a morte, e nada tiene que ver el dolor con el dolor, non hai nombres en la zona muda. Chega un momento no que a dor é inasumible, non se pode xestionar, e podemos achegarnos coas palabras mínimamente, pero non se pode xestionar, porque a dor é inxestionable. Iso digo tamén Joan Margarit, pero eu penso que está fundamentalmente en Enrique Lins, que ademais a mí me parece un autor que ten esa perspectiva ética, porque hai outro poema del que a mí me parece tamén moi interesante, que Porque escribí, que aquel que di iso, non? Porque escribí, non fui a comer a la casa del verdugo. Cuidado, non? É dicir, o que significa, bueno, plantexarse desde o punto de vista ético, non ir a comer a la casa del verdugo. Pois, eu penso que bueno, aí está pasa por ese filtro de Enrique Lins e da experiencia da dor, que reitero que non é xestionable. Todos pasamos por a experiencia da dor, todos. Está enfermo porque está enfermo, o que morre un familiar porque morre un familiar, o que sufre unha situación de, non sei, de exposición ante un medo X, está a sufrir unha situación de dor. Eso non é xestionable, pero que está detrás, que o colchón cultural é o que nos vai a poder facernos con esta situación. Para iso é necesario ler a Enrique Lins, para iso é necesario escoitar, non sei, a Mahler ou a Van Morrison, tanto me ten, e para iso é necesario ler os libros de Silvia Plath, e para iso é necesario volver a Homero, e para iso é necesario Rosalía de Castro. Pero non podemos acudir a eles cando os necesitamos no momento clave, sino que hai que leválos incorporados de antes. Entón aí está a experiencia da cultura como colchón de salvación, como vía de salvación ante todo isto. Eu escribín isto moi próximo no tempo, dicía onte en Paz, moi próximo no tempo o que me dan o premio. Entón, pois, bueno, é unha experiencia que eu teño aí como moi fresca, e eu poño aí, pam. Pero que o proceso de reelaboración desde o punto de vista estético é moi anterior, porque dicías ti, eu empecé a traballar sobre o curto desde hai 5 ou 6 anos. Me parece moi interesante este contraposto entre os muros do mundo e... Sí, porque este libro que é absolutamente cutre, pero que guai, porque, bueno, porque cheguei a un punto no 2012 no que pensaba que necesitaba sacalo e tal, non? Entón aquí hai varios poemas, sobre todo ao principio. Este primeiro bloque aparece en Dorna, o que pasa é que logo completei, o reactualicei e tal, é unha reflexión sobre o erotismo e tal. Logo hai unha parte máis rosaliana, e despois hai unha zona un pouco máis, bastante máis política. Pero isto que eu saquei en 2012 está feito entre 2006 e 2008. Eu logo en 2009 fui a Xapón, e desde a experiencia de Xapón pois adoptei a postura absolutamente contraria, que era a reducción. É dicir, Xapón é un país onde unha flor de cerdeira se convirte nunha experiencia artística, algo absolutamente sinxelo, efémero e tal. Estando nun recinto en Xapón, un recinto religioso en Xapón,
a experiencia cromática do vermello, do que significa o vermello, que non reflexionei eu sobre o vermello. Godard reflexionou sobre o vermello en las Chinois, por exemplo, ¿no? A experiencia cromática do vermello a mí me parece unha cousa, bueno, difícil de traspolar a cara iso, cara o mundo das palabras e tal, e como iso outras moitas cousas. Entón a experiencia de Xapón a mí me fai reflexionar sobre por que todo isto. Entón aí é cando reaparece Noboneira e dis, ostras, Noboneira, é dicir, nada ten os que só ten nosos nomes no mundo, cuidado, un único verso, eficiencia absoluta desde o punto de vista fonolóxico, eficiencia absoluta desde o punto de vista de concentración, tamén de rigor ético. Non teñen nada os que teñen os nosos nomes no censo, cuidado, dicir, aí está un tipo que se está diseccionando incluso o franquismo, ¿no? Entón, pois iso, a través desa condensación eu atopei unha salida e atopei a miña voz, ¿no? Xa unha poeta mallorquina que eu sigo moito e que é amiga miña ademais, e que María Victoria Secai, pois falamos un día precisamente diso, non? De ese momento no que ti atopas a túa voz poética. Agora, sí que é certo que este modelo que está aquí, que eu penso que ten todo un ciclo detrás, non o poderei seguir repetindo durante o resto da miña vida, claro, porque senón estaría todo o tempo facendo absolutamente o mesmo. Sería como, non sei, como comprarse un disco de Dover, que é un coñazo, e dices, hostia, outra vez o mesmo disco, pois, iso. Precisamente penso que, bueno, pues isto terá un ciclo e despois aparecerán outras cousas, pero ao final de todo sempre están esas primeiras lecturas, ¿no? Que tal? Con respecto ao que comentabas de Lin, hai un verso no que dis algo así como rigor da verdade, non? Ten que ver con esa verdade ética, esa verdade... Ten que ver con Valente, con si a experiencia da poesía ten que ser verdade ou non. É dicir, con ese debate. Eu me apoio en Valente e en Pexegueiro, que son precisamente dos autores que están a dicir, ou que dixeron, no caso de Valente que xa está morto, que optaban polo rigor da verdade no poema. Outros, bueno, optan pola ficción poética ou por... Claro, eso... Eu tamén aí teño un debate aberto. Quizás agora optei por esta versión. Pero bueno, ainda teño un debate aberto. Non sei ti, pero... Bueno, penso que todo nos leva a pregunta de por que se escribe, non? Claro, eu teño aquí un poema tamén, e dixo non ten en paz, que fala do primeiro poema, da retrocesión, non? Dese retroceso cara ao primeiro poema, cara aos primeiros metros, cara por que un día decides escribir poemas, cando iso... Na miña casa había libros, pero carai, normalmente a mí me chamaba a atención, é dicir, normalmente os libros son novelas, entre aspas, normalmente, entre aspas. Pois ali había uns libros, pois iso, de Neruda, de Celso Emilio, dos poetas hispano-andalusíes e tal, que a mí me pareceron moi chamativos, e me preguntei que por que alguén escribía dese xeito. Quizás agromou por iso, pero sí que hai un retroceso sempre ao primeiro poema. Eu penso que aí sobre todo estaba Neruda, e me río un pouco tamén diso, non? De dicir, bueno, que pasaría, non? Se cada un de nós pois retrocederamos ao primeiro poema, non? Se aquí, non sei, os grandes próceres da poesía galega dixeran, vamos a ver aquilo que escriben con 12 anos, non? Que pasaría, non? Pero bueno, eu penso que hai que rirse un pouco desas situacións e ao mesmo tempo reflexionalas, non? É dicir, por que, non? Cheguei ata o feito de escribir, non? O que dicía antes do samurai. Sabemos que vamos a ser derrotados, pero saímos igualmente, non? Un pouco pola dignidade de enfrontarte ao monstro, non? Lembrarme un pouco que comentabas tamén de Bolaño, que tamén dixeron a vez aquilo de escribimos para esa gran novela ou para ese gran libro que ao fin é nada. Bueno, que ao fin é nada, claro. Agora viña de facer un café con un amigo e falábamos precisamente diso, non? De dicir, bueno, pues, o mesmo que dicía de Xapón, a experiencia do efémero que perdura. A Bolaño ya facían esa pregunta, non? Que perdura? E eu dicía, bueno, isto é un exercicio absolutamente vil. Por que? Porque non perdura absolutamente nada. Non vai a perdurar nin Shakespeare. Porque o poeta, dicía Bolaño, non? O mundo vai a explotar porque vai a explotar o astro, non? Vai a explotar o sol, unha estrela, e vamos a desaparecer todos, incluído Shakespeare, incluído Cervantes. Entón, esa idea da perdurabilidade da lingua escrita, non? Da palabra escrita, pues a mí me parece absolutamente errónea, porque non vai a perdurar nada, pero ao mesmo tempo saímos a enfrontarnos ao monstro, non? Que é aí a contradición que tamén ten Bolaño, que
ao mesmo tempo que dicía iso, pois adoptou unha posición vital na que parte da súa obra como, bueno, a súa obra como poeta, porque se considera fundamentalmente poeta, era así mesmo, non? Entón, pois, bueno, aí estaba a súa contradicción, non? E penso que a contradicción de outros moitos, pero bueno, que tentamos achegarnos, e todo iso que nos achegamos, pois moitas veces queima, porque eu mesmo cando escribín as 4 plaquetes que hai aquí, sentía que, ostras, tiña algo importante entre as mans. Non sabía evidentemente que podía ser premiado, pero sí tiña conciencia de que, ostras, isto a mí me pesa, quero sacalo de algún xeito. Bueno, logo tiven absoluta sorte de que aparecera o Pérez Parallé, que ao mesmo tempo eu penso que pon en evidencia que ter editores é moi complicado neste país, que ter editores de poesía é moi complicado, por iso a labor do Urutao é moi interesante. A moita xente, entre eles eu, nos foi moi complicado acceder a unha editorial, neste caso Espiral Maior, pois é quen dá soporte editor o premio. É unha editorial con moitísimo percorrido, con 281 números de poesía en 30 anos, que ten moito mérito, pero que, bueno, aproveito xa que estou en casa para dicir que, bueno, é a editora de poesía que non me respondía aos emails, cando eu tiña libro, me mandaba... Hostia, teño aquí un libro que estou moi orgulloso disto, non respondía emails, pois como esta editora, outras. Entón, ter editores neste país é moi complicado, porque ser editor e ser bo editor é moi complicado, e escribir ben é moi complicado. Entón, bueno, pois a min o feito do premio me fixo, pois, bueno, despreocuparme da posibilidade de como tiña que sair o texto, porque finalmente sai e ten unha distribución, pois, como teñen os textos de Espiral Maior, pois, bueno, ben, con presenza e tal, pero que para moitos de nós foi moi complicado chegar a editoras, moitísimo. A mellor que iso, recibín 0 respostas de moita xente. E por outra banda, pois, un feedback fantástico, pois iso, de Ligueia, de Dorna, de non sei que, de antoloxías e tal, e te acabas preguntando a ti mesmo, pois, ostras, que pasa, non? Que algo que non acaba de funcionar, pero bueno, ao final saen as cousas. Claro, que a maioría das veces o mundo da poesía, da literatura, que non deixa de ser o mundo da xente, non? Está moi lonxe do sistema propio editorial. Claro, tampouco, evidentemente, pois alguén como a min, que vive a 1000 e pico kilómetros do territorio galego, pois nin busca protagonismo, nin ten necesidades de carácter egótico, nin ten unha necesidade de publicación evidente. Pero bueno, hai unha parte de ti que sí que se pregunta iso. Bueno, o que a mí me aconteceu, por exemplo, entre 2017, que gañei o Rosalía, a 2019, é que de 2012 a 2017 eu tiña os caixóns cheos. Entón, pois, bueno, fun sacando cousas e as cousas vanse materializando e tal. Pero que nun primeiro momento, pois, iso se pode dicir con total tranquilidade. Hai xente que non responde mails. Entón, bueno, pois eso, así vai a cousa. Pero, bueno, contento igualmente de que aparece o libro, e da xente que puiden coñecer en paz, e da xente que estades aquí, e todo iso, bueno, entendo que, bueno, pois que terá un percorrido moito máis sinxelo que ten un libro de edición de autor, non? Pero que hai moitísimas alternativas, que a reflexión sobre o poema e sobre a poesía penso que a nivel galego está moi forte, se lle gustaría moitas realidades nacionais e poéticas de outras latitudes ter bueno, pues, o dinamismo que ten a poesía en lingua galega, que ocupa un espacio central na nosa tradición, como pode ocupar en Chile, por exemplo, non? Que un país de poesía, pois Galicia é un país de poesía, e bueno, eu penso que tamén temos esas son as virtudes, estamos fortes nese espacio, non? De feito, falaba outro día con non sei quen dunha especie de estudo que estábamos a facer, bueno, tiñamos contabilizados sobre 800 e pico poetas galegos, a través de poetas tamén de un país como Cuba. Decíamos, pero iso que en Cuba temos menos da metade que en Galicia. Absolutamente falso. Absolutamente falso. Eu penso que todas as latitudes que me digan que sistema literario mínimamente sano, con forza, con capacidade, con xente detrás, non ten unha nómina de poetas
xigantesca. A nómina de poetas eu penso que está en moitas das latitudes, na lingua inglesa e na lingua española. Eu son un fanático da poesía do Caribe e das Antillas, absolutamente fanático, da lingua castelá en Cuba, como da lingua francesa en Haití e tal, en Martinica e tal, como en lingua inglesa, pois, non sei, en Santa Lucía. Son un absolutamente fanático deles. Pero que teñen unha nómina de poetas grandísima. Pero que latitude non ten unha nómina de poetas grandísima? Brasil ten unha nómina de poetas grandísima, Chile ten unha nómina... vai unido o feito de... Eu penso que vai unido. Que sí que é certo, que aquí a poesía ocupa o espacio central do sistema literario. Pero que en outras latitudes, cando alguén... Eu tive un amigo que, bueno, fixen unha vez unha broma tamén por internet con isto, non? Que nunha conversa cun narrador galego de prestixio dicían así como mirando para min a nómina de poetas é moi grande en Galicia, tantos poetas, é que decía este narrador que sacou únicamente un libro de poesía, dicía, eu escribí un libro de poesía, tardei 3 meses en escribir. Eu te dicía, es que escribir poesía é moi fácil e tal. E despois miraron para min, bueno, ti que opinas? E dixe, non, eu penso que escribir poesía é moi complicado, moi complicado, que a nómina de poetas, reitero, en calquer espacio mínimamente vivo, con dinámicas e tal, é amplia, normalmente é amplia, pero no caso galego pode darse quizás unha situación incluso ainda máis excepcional, pero cuidado con Cuba. En Cuba hai grandísimos poetas de todo tipo, eu teño un vínculo co tema cubano moi fondo. Estiven en 2008 en Cuba, pasando por la Unión de Artistas, pasando por la Casa das Américas, por moitos sitios, e a nómina de poetas é grandísima. Hai moita xente facendo cousas moi interesantes, pero eu penso que sucede en moitas latitudes. Nese sentido non penso que estea sobre... Estes dous dicían que estábamos hipertrofiados. Sempre me lembrarei desa palabra. Pois xa está hipertrofiada en Galicia. Bueno, cuidado, sucede en moitos sitios. E o gallá, o nivel de dinamismo que ten a poesía en Galicia, tiveran outros eidos da nosa produción cultural e artística. O gallá. Se nos lees uns... Bueno, si poemas. Leo, perdón. Canto leo? Fala moito. Pois, leo un pouco os que lin onte. Seleccionei, non sei se un pouco mentes esperaba falar, porque falaron dous poetas que a mí me interesan moito. Un era Suso Bamonde, que lle teño unha admiración moi grande, porque creo que ademais lei moi ben a poesía, é un gran recitador. E a outra era Patricia Meira, que é de Lemos, vive en Vigo. E ten un poemario que lle estiven facendo unha ollada onte en diagonal, que me parece tamén moi guai, que Non maternidade, que publica o Urutau. Leo algún dos poemas. Da segunda parte, este que precisamente fala do primeiro poema. Ninguén anuncia o primeiro poema, pero agromas en fin, como unha enterrada semente que cando o árbore alumiña noso tacto. E isto fala un pouco de retroceder, non? A Neruda e a cousas desas que lees cando tes 15 anos. Outro máis. Eu prefiro escribir que creo que escribo imitando a fertilidade dunha carta, ou para quen mira desde o desamparo e decide instalarse entre os versos. E indo un pouco máis para o final, este que ten 4 partes. Eu temo a verdade perdida que toca a tebra. Eu temo a sombra que xa non camufla as vestas. Eu temo a distancia do río perdido, da culpa que non agarda o xesto, da febleza que ninguén invoca. Eu temo dormir ou determe e atopar un neno entre as raíces rotas. E non sei que máis, lemos algún máis. E o último poema. Os paxaros chían abandonados sobre ponlas en paisaxe. É preciso cinguir cos brazos toda a desolación sen acougo. Moitas gracias. Se queredes falar un rato, falamos. Alguna cousa ou comentar. Rosana mesmo non, se queredes falar algo, pois falámoslo, non teño inconveniente.
Bueno, eu invitarvos al recital de micropoesía al Galo. Eu son admirador duns cantos que van a ese recital, te lo digo. Sí, somos un montón, pero bueno... Sodes moitísimos. Os dous. E tedes unha parte, eu sempre digo, unha parte performativa moi interesante que eu non a teño, que xente que sí que sabedes poñervos diante do micro, non? Bueno, a pose poñerse. Outro día vin a Marco. Con Alfonso Rodríguez, que é un poeta. No. Moi bien. O War Noise, non? Mañán estou con Alfonso Rodríguez en Allaría. Nada, se queredes agora falamos un rato e imos coñecendo todos. Moitas gracias a todos. Pois, isto está moi fácil. Cousas que ¿qué tal? ¿Te vas ya? Pues no debería ser. Pero bueno, cada uno.